12 de maio de 1976, o buque petroleiro Urquiola, construído en Sestao e botado ao mar 3 anos antes, navega en dirección ao porto da Coruña cargado con máis de 100.000 toneladas de cru. Ás 8:20 da mañá, na manobra de entrada ao Peirao, o buque de 276 metros de eslora bate cunhas rochas afiadas que non figuran nas cartas náuticas. Malia que o capitán Francisco Rodríguez Castelo, coruñés, nado en Bilbao, pide permiso para atracar e acometer as reparacións precisas, Comandancia de Marina ordénalle que regrese a mar aberto. Na viraxe, o Urquiola volve sofrir danos que desta volta son xa irreversibles. Toda a tripulación é evacuada agás o capitán Castelo, que intenta salvar o seu barco a toda costa. Ás dúas menos sete minutos da tarde, rexístrase unha tremenda explosión a bordo. O petróleo que non chega a arder provoca unha marea negra sen precedentes nas rías de Betanzos, Ares e Ferrol. A fauna marina tardaría moitos meses en recuperarse. 2 días despois do desastre, o cadáver de Castelo aparece abrasado e cuberto de cru. A batalla legal da súa familia prolongaríase durante 7 anos, ata a súa total exculpación por parte do Tribunal Supremo, que acabaría recoñecendo o anormal funcionamento da cartografía na traxedia do Urquiola.